Hola, señoras e señores. Hoxe imos a entrevistar a Pili. Xa sabedes, unha das túas irmáns en Melgar dos Bolechas. Hola, Pili. Benvida ao programa de entrevistas. Hola, Olinda. ¿Podo saudar? Claro, podes saudar. Hola, hola, amigas e amigos. Xa saudei, podes preguntarme. É certo que non che gustan os soños? Sí. Sí, gustan meus soños, pero non me gusta nada que mos conten. É verdade, iso é moi pesado. Claro, a min gustame soñar que estou nunha praia de Cancún tomando un xeado, ou que baixo por un tobogán xigante dun parque acuático, ou que estou a bailar e cantar nunha discoteca. A min gustame soñar que vou. Outro día soñei que era un paxaro que volaba alto, moi alto, tan alto que casi toco o sol, ia voando de nube en nube. Os Bolechas. Qué pesadelo. Entón, Carapuchiña Vermella colleu o cesto con mel e noces que lle deu a súa nai e marchou levarllo a súa aboa. O camiño que tiña que percorrer Carapuchiña para ir á casa da aboa atravesaba o bosque, unha fraga mesta e silenciosa, na que só se oía o rechocho dos paxaros e o balbordo dos regatos. De vez en cando, tamén, atravesaban a fraga os ouveos dos lobos que andaban pola contorna. ¡Ai, que medo! Un bosque cheo de lobos. Carapuchiña ten que pasar por ali para ir á casa da súa boiña. ¡Ai, eu non ía, ¡Que medo, mamá! ¡Ai, eu mandaba ya a miña boa cesta con mel e as noces por un repartidor, como aos repartidores de pizzas! ¡Qué emocionante! Vou ver que fai Carapuchiña Vermella. Carapuchiña entrou na fraga sen medo. Era unha nena valente e non acobardaban os ouveos dos lobos. ¡Ai, mamá, qué medo! Pois eu non entraba na fraga. A min os lobos danme moitísimo medo, sobre todo cando ouvean. ¡Ai, aú! ¡Aú! Vou seguir lendo, a ver que pasa. Carapuchiña Vermella. Ei, chispa, cala-o! Déixame ler. Os ouveos non eran por ti. Eran polos lobos do bosque por onde vai Carapuchiña Vermella a casa da súa aboa. Vaite! Ai, chispa! Vaite, non sexas pesado! Ui, que pesado es! Vaite, veña, pesado! Ai... Carapuchiña Vermella ía polo bosque. ¡Oi, chispa! ¡Fora! ¡Déixame ler! ¡Fora! ¡Veña! ¡Oi, non sei para que houvei! Carapuchiña Vermella ía polo camiño da fraga cando un lobo feroz saíu de súpeto de detrás dun castiñeiro e se puso a falar con ela. ¡Ai, que medo! Un lobo feroz falou con Carapuchiña Vermella, mamá! ¡Ai, se fala comigo un lobo feroz lisco dalí como unha moto! ¡Ai, que valente, Carapuchiña! ¡Ai! O lobo faloulle con moita ceremonia, como se fose un cabaleiro distinguido. Bo día, Carapuchiña Vermella. Vexo que levas un cesto con cousas pili, para a túa boa... Pili, vouche contar o que soñei onte a noite. Que? Foi un soño sensacional. Íamos supermúsculos e máis eu pola selva do Amazonas. De súpeto saiu unha anaconda grandísima. Debía medir polo menos 100 metros, 1 kilómetro de longa. E púxose diante de nos coa boca aberta. Carlos, sí, estou sí, a ler. Sí. Non o ves? Sí, entón eu e supermúsculos montámonos en riba dela como se fose un cabalo. E dixémoslle. Carlos, sí, estou a ler un conto, non me interrompas sí, os teus soños. Sí, a anaconda revirouse contra nós, mas supermúsculos eu agarrámola polo rabo e metémola no río, entón o río saiu un hipopótamo. Carlos, non me interesan nada os teus soños. Son pesadísimos. Déixame ler tranquila. Ai, non che interesan. Non. Vale. Pois vais quedar sen saber o que nos pasou a supermúsculos e a min coa anaconda e o hipopótamo. Ala. Non me importa nada o
que vos pasase, déixame ler. E non che vou contar tampouco o que nos pasou cos crocodilos que había no río. Pois vale. Ai, que pesado. Carapuchiña Vermella falou co lobo feroz como se falase cunha amiga da escola, sen medo ningún. Ai, que valente, Carapuchiña Vermella, non ten medo ningún. Ai, eu se falou cun lobo feroz, póñome a tatexar, dígolle. Bobo, diríase ese señor. Lobo, feroz. Ai, a ver que lle di. Hola, señor lobo feroz. Saia do camiño que teño presa. Dísolle Carapuchiña Vermella. Pili, sabes que soñei onte? Soñei algo divertidísimo. Nunca soñara algo tan divertido. A ver se esta noite volvo a soñar o mesmo. Estaba nunha discoteca cantando no karaoke. A cadeira contra a esquerda, a cadeira contra a dereita, a barriga cara adiante, a barriga cara atrás. Loli, non me interesan os teus soños. Déixame ler. Déixame ler, pois xa non te conto que cantei despois. Fastídiate. Non me interesa o que soñaches, nin o que pasou antes, nin despois do karaoke. Déixame ler. Pois vou yo contar a Carlos. Va, va. Ay, que pesada. Carapuchiña Vermella seguiu polo seu camiño e o lobo feroz marchou por un atallo a casa da aboa. Foi por un atallo para chegar antes. ¡Qué listo! ¡Os lobos feroces son listísimos! ¡Ay! Cando Carapuchiña chegou a casa da súa aboa, o lobo xa estaba dentro, metido na cama. ¡Ay! ¡Qué medo! ¡O lobo metido na cama da aboa! ¡Ay! Carapuchiña Vermella entrou no cuarto e veu a súa aboa metida na cama. Mas non era a súa aboa. Era o lobo feroz disfrazado de aboa. Pensei que era un lobo feroz que entraba na sala. Ay, cala pesado de Isabeler, faise. Pili, sabe lo que soñei onde? Soñei que casaba cun príncipe e que vivíamos no castelo. Non quero que me contades máis soños. Pili, sabes o que soñei onde? Ay, non, non sei o que soñaches onde, non me interesa. Fora de aquí, fora, todos fora. Vermella, non ten medo ningún. Ai, non quero dormir. Se durmo, igual soño, e non quero soñar cousas pesadas. Os soños son pesadísimos. Carlos soñou que ía a selva con supermúsculos, e que nela había unha anaconda, un hipopótamo. E non sei cantos crocodilos no río. ¡Buah! ¡Qué soño tan pesado! E Loli soñou que cantaba no karaoke dunha discoteca unha canción pesadísima. A cadeira contra a esquerda, a cadeira contra a dereita, a barriga cara adiante, a barriga cara atrás. ¡Bah! ¡Qué aburrimento! E Sonia... Sonia sempre soñou o mesmo. Que casa cun príncipe e vive nun castelo encantado. Que pesada. Eu non vou dormir máis. Non quero ter soños pesados. Ai, non vou dormir. Ai, non vou dormir. Ai, non vou. Non vou dormir. Non vou dormir máis. Ay. Tiven que rescatar un cangrexo.
Ese sueño es aburridísimo. Ay. Es un pesadelo. Ay, oh. ¡Mamá! ¡Pili, no nos deis a dormir! Oh. Oh. También da. Juntos.